a que mellor nos sai, precisamente non vamos a pechar con grandes, porque precisamente esta é das que estamos traballando neste momento, o sea, esta en proceso, asusta, non é así, van ver que non é toda a perfección, estamos aprendendo, entón unha peza na que temos distintos niveis, como lles comentaba, hai nenos que salen na orquestra desde o primeiro ano, hai nenos que